Bos días, comezamos os días de novo, comenzamos o pleno extraordinario do día de hoxe, que é o pleno de organización do Goberno Municipal. O punto 1 é o expediente 3148 de 2023, decretos da alcaldía, dar conta da organización do Goberno Municipal. Ten a palabra o secretario. Bos días, o señor alcalde dá conta da redacción de resoluciones que dictou desde a data da anterior corporación. En concreto, o día 17 se nomearon unha serie de personal eventual de confianza, que consta aí. E, posteriormente, dictouse tamén outro decreto, o día 23, venres pasado, donde se efectúan as delegaciones nas concellerías correspondentes, as delegaciones de firma e tamén representantes para las plataformas digitais, e logo tamén hai outro decreto donde hai outros dous decretos. En el primeiro dellos se nomean tenentes de alcalde e se designa membros da Xunta de Goberno. Finalmente, no último decreto se delegan as competencias e as atribuciones que considera na Xunta de Goberno local. Quedan enterados. Moi ben. O punto 2 é tamén dar conta da constitución dos grupos políticos municipales. Ten a palabra o señor secretario. O señor alcalde dá cuenta da relación dos grupos políticos que se han constituído aquí mediante escrito presentado na corporación do Partido Popular de Galicia, la LIN, do Compromiso por Galicia, do Partido Socialista de Galicia PSOE e do Bloque Nacionalista Galego, que quedan conformados os grupos políticos e queda enterado o pleno. Moitas gracias, señores concelleiros. O punto, imos co punto 3, según me informa o noso voceiro, que falastes de facer un debate único e votar individualmente. Entón, un primeiro turno falamos de 8 minutos e un segundo turno de 5 minutos. Estamos todos de acordo? Pois entón, imos alá. Entón, facemos, señor secretario, facemos o debate conxunto e logo votamos o punto 3, 4, 5 e 6 individualmente. Vale. Entón, señor portavoz voceiro do Goberno, Avelino Souto, ten a palabra. Moi bons días a todos. Neste primeiro punto, pois, vou facer unha explicación das delegacións das diferentes áreas de representacións e das comisións informativas e como queda, pois, a organización da nova corporación. Para empezar, pois, o Consello de Administración do Padroado Cultural de Lalín queda composto co alcalde como presidente e María Paz Pérez Asorei como vicepresidenta, vogais de concelleiros Begoña Blanco, Avelino Souto, Rafael Cuiña, Alba Forno e Xavier Francisco Vilariño, e logo 5 persoas relacionadas co mundo da cultura, que serán Daniel González Alén, Luís González Pichel e Manuel Gómez Estévez, e 2 sitios para 2 nombres máis para designar posteriormente. Respecto á mancomunidade de terras, pois nómbranse 8 representantes do Pleno da Corporación Municipal. Deses 8 representantes, pois serán polo Partido Popular José Crespo Iglesias, María Paz Pérez Asorei, José Cuñarro Torres e Pablo Areán. Por Compromiso por Galicia, Rafael Cuiña Aparicio e Miguel Ángel Medela do Barro. Polo Partido Socialista, Alba Forno, e polo Bloque Nacionalista Galego, pois Francisco Vilariño. Tamén se designan os representantes nos centros municipais do Concello de Lalín. No caso do Ramón María Ulloa e no Isla Xeiro estará María Carmen Canda Larroi. Raquel Lorenzo Fernández será representante no Xesús Golmar e no Vicente Arias de la Maza. Doña Begoña Blanco será representante no Manuel Rivero e no Varela Buxán de Cercio. No Joaquín Loriga de Prado estará Marcos Mariño García e doña Beatriz Canda Rodríguez será representante na Escola Unitaria Don Ramiro e no Colexio Concertado Escentian de Lalín. Logo, nas xuntas locais, compóñense da seguinte maneira. A Xunta Local de Sanidade estará representada por Noelia Seijas Otero, a do Ensino por Begoña Blanco, Pablo Areán González será da Xunta Municipal de Extinción de Incendios e de Protección Civil, e a Xunta Local de Seguridade será presidida polo alcalde don José Crespo Iglesias. Neste novo mandato pasamos de 5 comisións informativas a 6, como se tuvo de acordo con todos os grupos, ademais a Comisión Especial de Contas. As comisións serán
os membros xa o sabedes, as comisións será a Comisión Especial de Contas e a maiores as 6 comisións serán Comisión de Obra, Mantemento e Planificación Urbanística, Comisión de Facenda, Patrimonio e Réximen Interno, Comisión de Desenvolvemento, Promoción e Actividade Económica, Comisión de Relacións Institucionais, Seguridade, Sanidade e Deporte, Comisión de Cultura, Política Social e Actividade Veciñal e, por último, a Comisión de Fondos Europeos, Axenda Urbana e Transición Ecolóxica. Ademais, tamén se fai representante para a Asociación de Desenvolvemento Rural e Terras de Pontevedra Norte, o que é o GDR, que estará como titular José Crespo Iglesias e de suplente a Teniente Alcalde María Paz Pérez Asorei. E tamén se fai o nomamento para a Fundación Laxeiro, que tamén será o alcalde, don José Crespo Iglesias, e como suplente Begoña Blanco. Ademais, decir que nesta composición de goberno propóñense 4 dedicacións e media que no día, pois como sabrán, vanse a traducir en 5 dedicacións exclusivas a pleno rendemento. Decir que agora mesmo pois a veciñanza xa nos conoce, sabe perfectamente do que somos capaces e que estamos pois dispoñibles as 24 horas todos os días da semana para resolverlle os seus problemas na medida do posible. Nesta proposta de organización tamén se contemplan 5 postos de persoal eventual que supoñen o 71% dos que se pode designar o alcalde en base ao recollido na lei para os concellos da nosa categoría. Para este mandato tamén se experimentan modificacións nos órganos colexiados para toda a corporación, cos importes e cos incrementos correspondentemente pactados con todos os grupos políticos. Isto supón que todos os concelleiros aquí presentes, tanto do Goberno como dos 3 grupos da oposición que non teñen dedicación, verán incrementadas as súas cuantías económicas que percibirán mensualmente. No mandato anterior, tamén hai que recordar que os concelleiros do Goberno con dedicación conxelaron o seu salario e fomos dos poucos gobernos de Galicia que non nos incrementamos co que foi o porcentaxe que nos marcaba o Goberno estatal. Nesta nova etapa, absolutamente todos os concelleiros da corporación, os 21, van ver incrementadas as cuantías económicas que percibirán por estar nesta corporación e por estar defendendo os intereses dos veciños e veciñas de Lalín. Tamén quero, para ir concluindo esta primeira intervención, dicirlles que me gustaría que estivésemos á altura desta corporación e que non nos desgañitemos co tema dos soldos. Penso que a demagoxia dos soldos xa estivo ben estes 4 anos, onde se cansaron de utilizar este argumento unha e outra vez. Pero creo que demostramos, cos nosos acertos e cos nosos erros, que soubemos xestionar este pobo, sobre todo, porque creo que vimos de pasar unha oposición ante a veciñanza de Lalín e creo que, como mínimo, sacamos unha bastante boa nota da nosa xestión, que ao final é para o que estamos aquí. Terminaches. Sobraronche 2 minutos e medio. Non calculaches ben. Claro. Non queda unha cousa aí. As xuntas de voceiros. Pero as xuntas de voceiros ou que? A ver, é que Abelino non estaba na xunta de voceiros. Agora se hai alguén. Non, pero a ver, pero non sei, é que non sei a que se refire Paco. Non sei. Ben, vamos co turno de intervencións. Bloque Nacionalista Galego. Ten a palabra Francisco Xavier Vilariño. Ben, bo día. Bueno, asistimos ao que é un saqueo absoluto das arcas municipais por parte do Partido Popular. Falar de que os soldos son demagoxia ou falar, desde logo, de que, este goberno está ás 24 horas, os 7 días da semana a disposición da xente, 24 de 7, como se di agora entre a xente nova, pois é desde logo tomarlle o pelo, non? Vostedes fan un auténtico saqueo dos cartos de todos os veciños e veciñas, confunden unha vez máis o que é, desde logo, o partido coa institución,
non teñen límites respecto ao que é empregar os cartos públicos da veciñanza, e tamén vostedes, que lles gusta moito falar do que foi o goberno que nos estivemos nel, dicirlle que vostedes teñen o doble de persoal que tiña o noso goberno, tanto en adicacións como en persoal de asesores, e que máis que duplican a cantidade que lle costa aos veciños o noso, cando estivemos nós, o goberno de vostedes. Mire, vostedes son un goberno profundamente insensible, son un goberno tramposo, son un goberno mentireiro, son un goberno que, desde logo, xa vimos na primeira intervención como confunden o que a xente vota para legitimar que se estén poñendo salarios de ministros dunha forma tan indecente. Son un goberno que votan en contra, curiosamente, de que a xente poda ter da suba e que a xente poda ter o salario mínimo interprofesional de 1.080 euros, e vostedes o que fan é cuatriplicalo para a cidadanía. Sí que están en contra de que se lle poña un salario de 1.080 euros ao mes, pero para vostedes, desde logo, se poñen, insisto, salarios de ministros sin ningún tipo de cortapisa. Mire, vostedes teñen un goberno que aumenta os costes respecto ao mandato anterior, ni máis ni menos que un 42%. Un 42% de saqueo a maiores para este mandato. E en asesores un 25% máis, supón o incremento. A xente non votou iso. Vostedes non falaron diso en toda a campaña, o BNG sí que falou. En todos os actos dixemos, e a nos aquí non nos gusta facer demagoxia, que se o BNG gobernaba, claro que íbamos ter adicacións, pero que se iba a acabar era, desde logo, co desmadre dos seus salarios indignos, salarios que insultan a situación persoal que moitos e moitos veciños e veciñas teñen no noso concello. Vostedes incluso chegan a desfachatez de utilizar os cartos públicos con carácter retroactivo, aproban hoxe. Desde o 17 de xuño queren cobrar xa estes salarios que se aproba hoxe. E o propio secretario municipal no informe dilles textualmente que non comparte ditos efectos retroactivos, coida que ten que producir efectos desde a data da aprobación das adicacións totais. Dillo clarísimamente, e vostedes teñen tanto rostro e tal desprecio polos cartos públicos que son capaces de querer cobrar xa desde o día 17, antes do acordo que se van tomar aquí coa súa maioría absoluta. E volven a confundir en termos políticos unha maioría absoluta cunha dictadura. E volven, desde logo, a utilizar dunha forma tan indecente, desde logo, os cartos dos veciños. Mire, vostedes teñen subidas escandalosas, do 22% no tema da alcaldía, que visto o resto, aínda é que en comparación vai cobrar menos respecto a vostedes. A teniente alcalde está clarísimo que é a reina do mambo. Eso non hai dúbida. Vai cobrar un 25% máis. Vai ser a persoa que máis cobre desta casa, máis co alcalde da propia corporación. Vostede se sube o salario un 73%. Un 73%, para que vostede nos veña aquí a decir que facemos demagoxia cos salarios, un 73%. E vostede que di que está 24 horas os 7 días da semana, resulta que a súa dedicación é parcial por 20 horas, e de media xornada por 20 horas a semana. O do señor Cuñarro tamén ten a desfachatez de dicir que é parcial, polo tanto, de 30 horas a semana, e pasa de 36.000 euros a 45.500, aumenta un 25%. E o da señora Begoña xa sí que a reina
de todo este consistorio. Se aumenta ni máis ni menos co 8.280 pasando a 45.500, que se lle sumamos o do padroado vai ser a persoa que máis cobre desta corporación xunto co teniente alcalde. Súbese un 63% ni máis ni menos o salario, ni máis ni menos. O goberno nos hai as súas adicacións o ano en 237.944 euros. E se lle sumamos, desde logo, o dos asesores, que xa é auténtico escándalo, lle sumamos 204.000 de asesores, con subas do 25%, que eu, claro, se vexo, pois, por exemplo, o de Vilariño, que ten unha subida importante, pero, claro, a comparo co resto de asesores, digo, pois cobra pouco. Porque, claro, vexo que aquí hai asesores como Pepe Iglesias que pasan ni máis ni menos de cobrar 28.000 euros a cobrar 40.000 euros. 12.000 euros máis, un 42% máis de suba. Vexo un superasesor, que espero que vostedes expliquen aquí, porque vostede non o nomeou, de que vai asesorar, como é César, de que vai asesorar alguén esta persoa. Vostedes convertiron isto nunha asencia de colocación dos seus. Unha esencia de colocación dos seus. E despois, obviamente, o tema de Pincho, que vai, bueno, de José Antonio Varela, que desde logo tampouco dubido que teña coñecementos para asesorar, vai subir un 15%. Por tanto, 204.000. En total, entre asesores e goberno, a friolera de 442.000 euros que nos van sair vostedes ao ano. Coas subas, trienios e tal, van a acabar os 4 anos costándolle aos veciños e veciñas de Lalín o seu goberno máis de 2 millóns de euros. E mire, eu dígolles unha cousa, non o fan porque sexa algo operativo, nin o fan desde logo para que Lalín funcione, o fan porque fan un auténtico saqueo das arcas municipais. E pregúntolles xa na primeira intervención se van ou non a subir os impostos, porque deso tampouco falaron en campaña os veciños e as veciñas de Lalín para manter o seu estatus de auténtico atraco. Moitas gracias, señor Vilariño. Tía Alba, turno para o Partido Socialista, ten a palabra Alba Forno. Ben, bueno, antes de nada, bo día a todos e a todas, e benvidos aos que comezades de novo neste salón de plenos. Agardo que os próximos 4 anos podamos ter debates e un diálogo frutífero neste salón polo ben noso e da nosa veciñanza, e sobre todo que fagamos dende o respeto. Hoxe estamos aquí ante a mostra máis clara da utilización espúrea das institucións en favor dos intereses persoais e partidistas do Partido Popular. Isto é a marca do Partido Popular que estamos a ver ao longo dos municipios do noso país e tamén, como non, en Lalín. De seguro que hoxe, cos puntos que veñen a pleno para ser votados, moitos de vostedes estaríades máis cómodos se a oposición calara, se non abríramos a boca, se lle déramos todo por ben feito ou se pasáramos por riba disto que está aquí a ocorrer. Pero claro, o certo é que non podemos nin debemos facelo, porque temos un compromiso coa veciñanza, porque o deber que nos encomendaron os veciños e veciñas co seu voto é fiscalizar, entre outras cousas, as súas actuacións. E non podemos calar ante a proposta que hoxe traen ao pleno. Para que Lalín gañe, dicían fai uns meses en campaña, non. Para que vostedes gañen, deberían dicir, porque vostedes veñen aquí ao que veñen, a gañar diñeiro e a colocar os seus afíns. E vou non dicir ben clariño, veñen á política a forrarse. Non é ético, nin contribúe a dignificar o labor político que vayan a gastar nos seus salarios alrededor dos 450.000 euros anuais. Isto sí que non lle contaron á veciñanza, disto sí que non falaron na campaña electoral. Isto tampouco foi unha promesa electoral súa, pero claro, que cabía esperar de vostedes. Eu son das que creo firmemente que o servizo público debe ser remunerado de maneira digna, entre outras cousas porque son consciente do esforzo e da dedicación que unha persoa ten que facer se se dedica á política municipal. Dixeno en moitas ocasións. Vostedes podían traer aquí unha proposta de salarios adaptada á realidade de Lalín, algo sensato, pero non o fixeron. E saben por qué? Porque, como digo, utilizan os cartos de todos e todas das institucións en beneficio propio e para pagar favores. Suben os seus salarios máis dun 100% con respecto ao goberno de 2015. Pasamos de 3 adicacións exclusivas a 5.
e de ter 2 persoas en comunicación a ter 5 asesores e algún outro máis por aí encuberto que non lle chamamos asesor, pero fai o mesmo traballo que os son e cobra como se o fose. O alcalde pasa a cobrar máis que o que cobran ata agora os alcaldes de vilas como Santiago ou Ferrol, máis que os alcaldes de vilas maiores como Culleredo, Arteixo, Narón, moitísimo máis que os 32.000 euros que cobra a alcaldesa de Redondela. Sí, xa ven, a mesma cantidade máis ou menos que vai cobrar Avelino Souto por media xornada de adicación. A tenente alcalde, despois de pasar 4 anos criticando ao noso compañeiro Nicolás, cobrará máis que o propio alcalde ao engadir trienios e antigüedade, aos que, por certo, ela non renunciou como o noso compañeiro sí que o fixo. Cobran como ministros, pero esquécense de que xestionan un concello pequeno e humilde de xente traballadora como el Lalín. Saben en canto está a renda media anual dos larinenses? Estos que vou a ler son titulares do ano pasado. Lalín se sitúa a la cola de Galicia en renta per cápita por habitante. La media anual en Lalín está en 10.318 euros, mientras alcanza los 10.868 en Astrada. Vostedes viven alonxados da realidade da rúa, e isto non fai máis que afastar a política da cidadanía. Como é posible que unha concelleira de Cultura, Educación e Turismo, coas poucas competencias que temos municipais nalgúna destas áreas, vai a percibir un salario anual de 45.000 euros cunha adicación parcial e que me din dos 32.000 euros do concelleiro Souto por unha adicación de 20 horas do 50%? Por menos competencias das que tiña antes. Iso sí, a hora de Avelino saenos cara, incluso máis cara que a do propio alcalde. Eu busquei e non topei ningún outro concello onde un concelleiro tivese este salario por media xornada. O certo é que vostedes dirán que van xestionar mellor os cartos dos nosos veciños, o orzamento, pero claro, nada que ver coa realidade. Cada euro que vai aos seus petos é un euro menos que se executa en servicios públicos ou na mellora da calidade de vida dos nosos veciños e veciñas. Se xa nos parecía unha barbaridade os 360.000 euros que se gastaban no pasado mandato, agora deciden subirlle 100.000 máis e alimentar de maneira obscena e descarada aos seus. E claro, queren facelo tamén dende o día que tomaron posesión, non dende hoxe, que é cando vamos a aprobar isto. Pero o certo é que non se corresponde para nada ter máis e mellores salarios con ter mellores servicios ou mellor xestión. E vamos a ver, nas últimas semanas, a 2 días de rematar o período lectivo dos colexios, os pais e nais non sabíamos se tiñamos os nenos admitidos no Concilia. Oian, adiantarnos os concellos da contorna pola dereita. Os plazos para inscripción nos campamentos, só se podía vir ao Concello a recibir a información de xeito presencial. A piscina, non sabemos se vai abrir ou non. A programación cultural, na que metemos, por exemplo, Feiradeza. En fin, está claro que vostedes veñen a servirse de Lalín e non a servir aos larinenses. Dicía Avelino que no mandato anterior conxelaron o seu salario. A oposición tamén é certo que renunciou ás súas a asignación que lle pertenecían por grupos, as poucas que temos, ollo, que nós non temos asesores como tiveron vostedes cando estiveron na oposición, que quede claro, porque vostede encargouse de deixar caer que nós cobramos o mismo que vostedes, nada parecido a iso, nós só lo cobramos por vir aquí os días de pleno e nas comisións. As concellerías eliminaron algunhas, por exemplo, parques en xardíns, dividiron, entendo que dividiron porque non o explicou, obras no rural entre os concelleiros e concelleiras, cousa que creo que vai facer máis ineficiente o servicio, e logo crearon algunhas novas que, bueno, a de cementerios, xa casi estábamos acostumbrados a esa, pero sacaron outras novas que nos deixan sen alento. Unha concellería de aldeas de Nadal, que só existe un mes ao ano, igual é sobredimensionar o tema, porque aldeas de Nadal sí e non o cocido, por exemplo. A de parcelarias, outro tanto, coas competencias que temos municipais neste eido, pois igual é prescindible. Levan décadas paralizadas pola Xunta de Galicia e cando se rematen, ao paso que vamos, igual xa nin temos gandeiros. Ou van instar continuamente a Concellería, a Xunta, para que faga o seu traballo, ou non entendo ben que se vai a facer. Non sei, dá a sensación de que houve que rebuscar concellerías para darlle a cada cal. E remato, agora sí, solicitando unha vez máis, que xa o solicitamos por activa e por pasiva, xa trouxemos mocións ao Pleno, en prol da transparencia, exiximos que se actualicen os datos dos salarios e dedicacións do portal de transparencia e que se faga accesible estes datos na web do Concello. É o que se está a facer por aí adiante. Non hai nada que ocultar, a xente ten dereito a saber
o que cobran os seus representantes públicos, e isto é algo que, xa digo, se fai en todos os lados e non custa absolutamente nada facelo. Dende logo, nós farémolo. E remato. Moitas gracias. Turno para Compromiso. Ten a palabra Rafael Cuíña. Bo día a todos e a todas. A verdade é que debo recoñecer que Compromiso tivo un forte debate interno a este respecto estes días de que facer durante este pleno, que votar. Había algúns que estábamos por absternos, outros que non, e eu creo que a verdade é que teño que, finalmente, despois de ver como chegan informes xusto antes de comenzar o pleno, informes ad hoc, teño que recoñecer que tiñan razón os que querían votar en contra, e xa comunico que vai ser a nosa votación en contra precisamente deste punto. A min, como anterior alcalde e como responsable público, debo decir, e que quero ser moi cauto co que vou decir, porque tampouco teño moitas ganas de guerra co goberno neste momento. A min caeríaseme a cara de vergonza. Digo yo a todos e cada un dos membros do Partido Popular. Eu sei que vostedes nos seus foros internos o que van a decir, o que estiveron dicindo estes días, é que sabemos que nos vai a caer, como falan vostedes, un rapapolvo da oposición, xa escampará, xa deixará de chover, e en 4 anos isto queda difuminado, igual que nos pasou hai 4 anos. Eu quero dicir que se eu fose o responsable deste Concello, isto non ia pasar cos cartos públicos dos Larinas. É tal o despropósito, é tal o desmadre. Eu, por exemplo, debo decir, e digo sinceramente o que penso, porque xa o dixo no pasado mandato varias veces, señor alcalde, a min a súa subida de soldo, que saiba que me parece correcta, que me parece ben, para o nivel de responsabilidade que vostede ten, creo que é a caída. Todo o meu apoio na súa subida persoal. Xa lle dixo no pasado mandato que o apoiaría, e quero dicilo públicamente. A alcaldía ten un nivel de responsabilidade que, polo tanto, eu creo que non estaba retribuída conforme a eso. Pero, señora teniente alcalde, vostede é representante dun partido que tanto dano pretendeu facer precisamente co outros salarios de outros tenientes de alcalde que xa nomearon os compañeros do Partido Socialista. Eu non entendo como políticamente a vostede non se lle cae a cara de vergonza de cobrar 10.000 euros máis, por exemplo, co alcalde de Ferrol. É que non o entendo, Paz, de verdad, porque teño un bo concepto persoal de vostede. Dame auténtica vergonza como representante público que vostede sexa capaz de admitir semellante cuantía por riba, por suposto, do que cobraba eu como alcalde. Por certo, quero decir, porque agora xa empeza a estar de volta de algunhas cousas, por algúns comentarios que ten feito afilados de vostedes, que a min a alcaldía costoume, na miña vida persoal, uns 100.000 euros. Porque xa estou farto de decir algúns que decían que non iba a cobrar e finalmente cobrei, que tiven que cobrar polo pacto de goberno. 100.000 euros aproximadamente do que tiña que ter no meu peito que deixe de. Polo tanto, eu non viñen á política precisamente a enriquecerme. Non digo que vostedes estén facendo, pero, dende logo, eu non. E eu, como dixeron tamén os meus compañeros que antes falaron desta circunstancia, eu quero dicir en que momento da campaña electoral vostedes comunicaron aos seus potenciais votantes que isto iba a pasar. Tamén debo decir, estou convencido que unha altísima porcentaxe dos seus votantes isto dalles exactamente igual. Polo tanto, son corresponsables do que está pasando hoxe neste salón de plenos. E tamén quero pensar que hai unha porcentaxe de xente que lles votou que non está conforme co que están facendo neste momento e, dende logo, os que representa Compromiso, sen dúbida, non están a favor do que están facendo neste momento. E o que non pode ser é que o seu presidente nacional, Alberto Núñez Feijóo, este dicindo todos os días, en todas palestras que pode, que hai que reducir o número de asesores dos gobernos, que hai que reducir a débeda, mentres en Lalín se fai exactamente o contrario. Porque teñen vostedes unha cualidade que eu debo decir en política, que fan exactamente cando gobernan o contrario do que piden cando están na oposición. E iso non debería ser así. Agora nos piden incluso que saigamos en fotos con bandeiras do Arco da Vella polo tema do orgullo, cando vostedes están pactando en toda España con un partido como Vox que está pedindo que se retiren estas banderas dos concellos. Bueno, pues parece que en Lalín vai por libre. A mí parece ben o que se propón en Lalín, pero é un cinismo da súa formación en estos momentos.
A señora interventora e o señor secretario, unha vez máis, disinten sobre esta cuestión. A min gustaríame, se o presidente do Pleno o ten a ben, que despois da miña intervención, se o señor secretario se pode pronunciar o por que está en contra precisamente de que vostedes poidan cobrar retroactivamente estas retribucións. Se o permite o presidente. Da señora interventora, debo decir que este grupo xa non espera absolutamente nada en termos políticos. En vista do seu funcionamento, vou decir presuntamente como un concelleiro máis do Partido Popular polo que se ve nos seus informes. Señora interventora, terános enfrente tamén políticamente este mandato, porque oportunidades ben que lle dimos para que vostede estivese á altura do seu cargo, cuestión que nos consideramos que non está. Señor Avelino Souto, eu este mandato penso tratalo de outro xeito porque xa ten experiencia de 4 anos de goberno. Decir que vostede ten unha dedicación media e presumir deso, falar no seu relatorio precisamente de cuestións que quedamos en xunta de voceiros, que quedaban internamente, intentando meternos a todos no mesmo saco que vostedes, é absolutamente intolerable. E se empezamos así no primeiro pleno, non vale a excusa que dixo o señor alcalde que vostede non estaba en esa xunta de voceiros. Eu tampouco estaba en esa xunta de voceiros e respetei os acordos que se chegaron. Empezamos mal, Empezamos mal. Vostede verá por onde queren ir os próximos 4 anos. E despois pasou unha altísima parte da súa intervención intentando xustificar o porqué dos soldos poñendo a todos no mesmo saco. Cando a esmola é moita, hasta o santo desconfía, como vostede sabe. E os números que se expoñen nas contas públicas en este momento que veñen a pleno, é unha frase que non é de vostede, pero que dixo vostede no pasado mandato: o dato mata o relato. Señor concelleiro, o dato mata o relato. É unha indecencia tal, insisto, a excepción do salario do señor alcalde, polo menos na opinión deste grupo, que eu creo que os lalinenses deben tomar boa nota. E insisto, que vostedes sacaron maioría absoluta e, polo tanto, están legitimados cuantitativamente para facelo. Porque moitos já apoiaron esta cuestión e, polo tanto, insisto que os facemos absolutamente corresponsables. Pero que tamén nos votaron a moitos os lalinenses para facer política de fiscalización precisamente da súa acción de goberno, que o que imos facer, e os que nos representamos, e refírome aos votantes de Compromiso, estánlles dicindo que son vostedes políticamente indecentes co que están facendo en un concello que ten a renda máis baixa de toda a provincia. Que a señora teniente de alcalde, a que respeto no persoal, é políticamente indecente poñerse un soldo maior co alcalde de Ferrol, que cobra 47.000 euros, e a señora Paz Pérez vai cobrar 57.000 euros. En un caso, creo que único na política galega. E insisto, este grupo, señores veciñas e veciños que nos estén escoitando neste pleno, este grupo, este despropósito, nunca o cometería. Moitas gracias. Gracias, señor Cuíña. Turno para Avelino, portavoz do Goberno, ten a palabra. 5 minutos. Hoxe, a verdade é que tiña a desconfianza de que fose con mínimo pois... Espera. Ahora. Sobre o informe que fixo con toda a relatividade. No, é que eu creo que non procede. Mira, eu non quero polemizar con ninguén. O que si lle garantizo a todos o Goberno e a oposición é que os técnicos, eu non teño inconveniente en que falen, pero van falar, mentre eu sea alcalde, todo por escrito. O escrito non o levo ao aire, todo por escrito. Que hai que facer un informe? Fágase o informe, pero todo por escrito. De palabra, non porque para debatir estamos os políticos, porque eles fan un informe por escrito que é como debe ser. Nas cortes e por aí fan todo por escrito, porque así non hai dúbida, porque senón é o que dixo ou o que non dixo. Non, por escrito non hai ningún problema. Usted pídamo e eu razonarei o porqué e o porqué non. Sí. Refírese ao tema de que porque se cobre os días de que van desde... Sí. Pero ten outro informe que di que lle consta que os concelleiros traballaron todos os días levando as súas delegacións, porque ademais veu Noel porque estaba ele aquí. Si, non teño inconveniente en pedirlle un informe. Pero estamos falando...
Non, a oposición pode pedir o que queira, pero, lóxicamente, eu, dependendo dos casos, considerarei unha cousa ou outra. Non, eu dixen que creo que os técnicos deben falar sempre por escrito. Por que? Porque son técnicos. A pregunta directa é, en esta cuestión que estou planteando neste momento concreto, permítelle vostede ao secretario pronunciarse, sí ou non? Eu permítolle que se pronuncie sin problema ningún, pero non é o momento. Pero, a ver, vamos a ver. Señor secretario, a usted costalle que traballaron estes concelleiros... Vostedes que queren? Que a xente que estuvo traballando esos días que non nos cobre? Nin que teña seguridade social? No, no. Lo que é o que queres que diga? Non tivo problema tal para dentro da cuestión. É o seu xeito de pensar e vamos para outra cosa. Quero saber, porque o señor secretario di que está en contra, a pesar de respetar a opinión de outros técnicos. Sí, pero ten un informe que di claramente que lle consta, pero se ten fixo o informe. Abelino, fai mención a ese informe, pero eles non o teñen. Sí, que non lo dichedes. A ver, vos o que vexo é que o problema está en que creedes que os concelleiros con dedicación exclusiva non deben cobrar eses días. Unha cuestión de hora. Marta Oviedo negaba a posibilidade. Unha cuestión. Cada un ten o seu criterio. Pero se era cuestión de haber feito un decreto, eu que problema tiña con facer un decreto o lunes? Cero problema. Pero a mí se non me puxeron a firma non o firmei. Pero ten que entender que como oposición nos, cando vemos un informe do secretario que está en contra dunha decisión que se está tomando e levando a pleno, o lógico, queremos saber os motivos por que fai ese informe. A ver, varias veces trouxos aquí a pleno moitas cousas onde había un informe en contra e dous a favor, e douselle pa diante. Pasou na RPT, pasou moitas cousas. Unha cuestión de orden. A non se nos entrega o informe, se nos entrega o informe 2 minutos despois de empezar o pleno. No, o informe non, é o segundo informe. Sí, o segundo informe 2 minutos despois de empezar. Por que se faríase hoxe? Claro, e di o señor Avelino, coa jeta máxima que ten, o tiñamos subido desde onte. Pero nós que pensas? Que non temos outra cosa que facer que mirar todos os días se hai subido algo este. Ben, moi ben. Ni tan siquiera avisaches. Avelino. Incumplichedes todo o acordado na Xunta de Gobierno. Bueno, total, Todo. que vexo que para vos é un motivo de satisfacción que o goberno non cobre. Pero isto cando se fixo de carácter retroactivo. Pero vamos a ver, porque cando Pero estuvose traballando ou non? cando nos deixamos o goberno, logo desaparecimos daqui hasta que tomaches Pois posesión. era cuestión de que puxeran un decreto a firma e punto. Era cuestión de que puxeran un decreto a firma. Pero hai diferencias entre os que non o fixemos e os que o facemos. Pero- Unha gran diferencia. Pero O informe está emitido hoxe ás 9:50. Pero ese é outro. Ás 9:50. pero ese é outro, distinto do donte. E como é posible o grave é que haxa un informe que avale o carácter retroactivo sin ter un acordo tomado. A ver, ustedes o que queren é que os concelleiros que desde o día da toma de posesión traballaron como cando estaban, queren que non cobren e que non teñan seguridade social, non? Ese é o que queren. Non é o meu caso, eu nunca dixen eso. E logo que? Quero saber por que os técnicos municipais algún están contra deso. Ah, moi ben, vale. Ten todo o dereito do mundo. Eu creo que cando alguén traballa ten que estar retribuído. Bueno, Faltaría máis. pois Quero saber técnicamente, porque imagínense que non é o caso que alguén tira de contencioso con eso. pero a ver, realmente o único que subxace aquí é que de facelo dunha maneira ou doutra, os concelleiros que traballaron desde o minuto 1 non cobrarían. Pero é que pois, a ver, hai un informe en contra e hai dos informes a favor, vale? De compromiso, quede claro é que cando alguén traballa ten que estar retribuído. Este non é o debate. O debate é quero saber, desde o punto de vista legal, administrativo ou burocrático, por que o máis alto funcionario Explícolle. di que non é conforme Pois a lei? explícollo perfectamente. Desde o punto de vista legal, hai un informe, se me atende, explícollo, senón. Desde o punto de vista legal, hai un informe que di que sí e outro que di que non. E desde o punto de vista moral é que sí, porque estes señores estuveron traballando ou queren que non o teñan. Pero por
Queren que non cobren? Concho, pero é que é certo. Desde o punto de vista legal hai un informe que di que sí, é outro que di que non. Pero o informe que di que non di claramente que lle consta que sí que estuveron traballando, porque mira que Paz non estuvo aquí traballando eses días. Ben, moi ben. Abelino, tes a palabra. Ben, como decía, hoxe tiña a confianza de que fosen máis respetuosos e cautos. Fixemos unha intervención por persoa. Non. Que pechan vostedes, como se ali non tendo... Mas despois tedes vos outra de que foi o que se falou. Perín de pa vos, Decía que contaba que o se foxe máis respetuosos e máis cautos e abandonasen a postura da demagoxia, pero vexo que non vai ser posible. Seguramente, pois, por algúns motivos, non? Decir tamén, ainda que non quería entrar nesto, que ás veces, pois, presentámonos ás eleccións todos, ás veces nos gañamos, ás veces nos perdemos, ás veces gañan vostedes e vostedes perden. Pero a verdade é que, señor Vilariño, escoitando, vostede parece que gañou as eleccións. E de todos os que nos presentamos aquí, vostede foi o último perdedor de todos. E apenas subiu 300 votos e a señora Forno sácalle máis dun 7% en votos. Entón, queríalle aclarar eso. Pero ben, vamos definir que é un goberno caro e que é un goberno barato. Explíqueme, vostedes, señores, que é un goberno caro e que é un goberno barato. Como ben dicía o señor Cuíña, a min gustan os datos. Entón, vamos cos datos para saber o que é un goberno caro e o que é un goberno barato. É certo, no cuatripartito seguramente tiñan menos cuantías para a remuneración dos concelleiros e asesores. Pero claro, quen foi máis caro para os veciños de Lalín? Vostedes ou nós? No seu goberno apenas xestionaron 4 millóns de euros coa Xunta. Nós, 52,4 millóns de euros. Cada Diputación, o que lles tocaba por lei. Nós, 3 millóns de euros extra. Co Estado, conseguimos a maior subvención da historia, 6,5 millóns de euros. Pero sigamos con máis datos, comparando o que é caro e o que é barato. O seu problema, como goberno, non é só o que deixaron de xestionar con outras administracións, senón todo o que perderon para os veciños de Lalín en subvencións. Podemos falar. Programa da Mocidade Activa, 462.000 euros. Aquí teñen o informe. En políticas activas de emprego. Outro informe de Secretaría recolle Camallores, recorrendo a hemeroteca, que perderon 412.000 euros en axudas no seu mandato. Só nestes dous informes perderon vostedes máis de 1 millón de euros no seu goberno, frente a cero que perdemos nós. Entón, que é un goberno caro e que é un goberno barato? Un que cobra un pouco máis en salarios, pero que perde 0 euros e que mobiliza máis de 90 millóns de euros en investimentos, ou aquel que fai demagoxia cos salarios e que cobra un pouco menos, pero que perde máis de 1 millón de euros para os veciños e veciñas de Lalín? Ou que é máis caro ou máis barato? Un goberno que fai importantes obras que podemos recordar e enumerar aquí, ou o seu goberno que temos que votar media hora para pensar que fixeron vostedes? Falan vostedes do informe do secretario. Ben, voulle dicir que o informe do secretario nese expediente, como ben di el no seu informe, non é perceptivo, e si é perceptivo o da interventora especifica que dito informe non é perceptivo no expediente, así o recolle o secretario, e ademais o secretario recolle que esta secretaría lle consta que os concelleiros que no atender mandato tiñan a dedicación exclusiva estiveron no Concello de Lalín dende a súa toma de posesión prestando e colaborando plena ao alcalde no exercicio das súas competencias para evitar a paralización do funcionamento normal do Concello. Ademais, decirlles que no artigo 39.3 da Lei de Procedimento estima o carácter retroactivo no caso da excepcionalidade como este. E tamén dicirlles que, como está colgado no expediente que non quixeron ver, hai xurisprudencia ao respecto de concelleiros que reclamaron e a Xustiza lle deu a razón que tiñan ese carácter rotativo. Dicirlles tamén que me parece un exceso, decía o señor Vilariño, a reina do mambo, e a señora Forno quería incluir os trienios. Os trienios da señora teniente de alcalde ganounos ela, nunha oposición, non en unha, en dúas, que ten 2 plazas. En segundo lugar, creo
que os problemas que teñen é que vostedes non teñen unha teniente alcalde ca súa capacidade, ca súa xestión, ca súa formación, e ademais dicirlle que vai ser a responsable do Departamento de Contratación, Secretaría, Personal e Facenda, e que se esta teniente alcalde, que xa lles gustaría a vostedes tela, non funciona, os demais, pois non funcionan o resto de departamentos. Tamén dicirlle, señor Vilariño, que contradín os seus propios do seu partido. Mire, a señora Goretti San Martín acaba de nombrar 15 dedicacións exclusivas e 23 asesores. O señor Lores acaba de subir un 10% o salario de todos os concelleiros. Dicirlle que os veciños queren xestión e traballo. Estou seguro que nós imos dar o mellor de nós mesmos. Vostedes sigan coa demagoxia dos salarios. 4 anos máis, día sí e día tamén, porque xa lle deu grandes resultados electorales facer demagoxia con isto. Señores, sigan vostedes ca demagoxia, que nós seguiremos traballo. E como xa lle dixen un día, sigan vostedes co circo, que nós xa poñemos o pan. Moitas gracias, Abelino. Turno para o Bloque Nacionalista Galego. Ten a palabra. Espera que me vai. Sí, Eu se algo non lles vou negar é que son un goberno simpático, gracioso, que hasta chega a rirse da xente, non? Vemos como inventan, por exemplo, novas delegacións, como o de concentracións parcelarias, con un concelleiro que precisamente vive na parroquia como a de Losón, que leva máis de 23 anos sin rematarse a concentración. Desde logo é cachondearse dos veciños e veciñas de Lalín, e única e exclusivamente porque o Partido Popular non a sacou adiante. Depois tamén poñen de tenente alcalde, bueno, a Paz, que obviamente vai ser alcaldesa de facto, máis que evidente, e despois unha segunda teniente de alcalde que, nunca mellor dito, bueno, pois está posta polo Concello, pasaba por aí, e nin ten idea, nin desde logo se lle espera que a teña e se outros intereses. En todo caso, mire, señor Abelino, vostede é a persoa que máis vai cobrar desta casa. Vostede, a súa hora, vaille sair os veciños de Lalín a 33 euros a hora. A 33 euros a hora, frente aos 29 euros a hora que lle sai o alcalde. Mire se vostede ten jeta e mire se vostede se adica a política para cobrar. Vostede subiu o seu salario ni máis ni menos que un 73%. Pero usted que di que queren os veciños? Resultados? Non, vostede pon o pan e pon todo, claro, todo para o seu peto. Esa forma que vostede ten de entender a política. E cando un traballador por estar, por exemplo, nunha fachada subido a 30 grados, cobra 7 euros a hora, vostede a 33 euros a hora. É o concelleiro que máis cobra desta casa a hora. O que máis cobra. Non veña aquí a dar leccións de xestión a ninguén, porque vostede, desde logo, se non cobrara, non estaría formando parte desta corporación. Iso é máis que evidente. E moitísimos de vostedes pasaría exactamente igual. Insístolle, son un goberno que sube, despois do subidón que tiveran fai 4 anos, un 42% nos seus salarios e un 25% en asesores, incluso aumentándos. E insisto, ese 33%, ese 33 euros hora que vostede vai cobrar frente aos 29 do alcalde, é o mellor retrato e a mellor radiografía do que vostede significa nesta casa, de como vostedes entenden que como é empregar os cartos públicos de todos os veciños. Vostedes non dixeron nin pío en toda a campaña sobre os salarios, e vostedes volven a confundir o que é unha maioría absoluta con xestionar os cartos. Eu non lle vou poñer en dúbida a súa victoria. Agora, tamén lle digo unha cuestión, nunca, e eu teño certa perspectiva, nunca se fixo unha campaña tan sucia e utilizando recursos públicos en beneficio dun partido. E iso fixerono vostedes. E poñen unha segunda teniente alcalde, sin ninguna función, para que, obviamente, aquí todos sabemos que os 4 de sempre
ides cortar todo o bacalao, vos puxéchedes uns super salarios espectaculares, de subas de máis do 25%, no teu caso 73%, por iso entendes que a política, desde logo, está para ter resultados, ti, obviamente, adquires uns resultados espectaculares, Begoña un 63% de suba, bueno, pois isto é como vos entendedes a política, pero desto falachedes en algún momento en campaña electoral? Alguén? A que non? A que non lle falachedes en ningún momento disto? Despois xa dun super subidón que tiverades fai 4 anos dos vosos salarios. Mira, eu de verdade creo que, claro, aínda dicir que esperabas ter un tono respetuoso, respecto e non demagóxico, hombre, eu que te plantes aquí como voceiro do Partido Popular co salario que vos estades poñendo e ti, precisamente, que sexas o voceiro en defender esta indecencia, este atraco a man armada, este saqueo das arcas municipais, sin precedentes. O goberno máis caro de toda Galicia sodes vos. Sodes vos, xa o erades fai 4 anos e agora con creces. Vai Lalín seguir ocupando a moita diferencia ese posto. Polo tanto, mire, aquí a xente non os votou para que saquen os cartos, votounos para ter xestión. E son tan miserables que en conta do informe do secretario municipal hasta poderías ter cobrado que non lle corresponde. Moitas gracias, Paco. Turno para Alba Forno. Ben, bueno, como sempre, os informes deron os 5 minutos antes de comezar o pleno, a isto xa nos teñen acostumados, esta é a súa forma de traballar, non é a primeira vez, non vai a ser a última, non cambiaron, e visto o visto, pois non o van facer. Se vostedes creen que isto é facilitar a transparencia, facilitar a laboura á oposición, apaguen e vámonos, porque se cansan unha e outra vez de poñernos pedras no camiño. En todo caso, poden repetir o mesmo mantra unha e outra vez que non por iso se vai a facer realidade. O que sí que é unha realidade é que unha maioría absoluta non lle dá carta blanca para facer e desfacer. Ademais, cando non falaron desta proposta que hoxe traen aquí, da subida de salarios, entre outras cousas, en ningún momento ao longo da campaña. Eu concordo en que a proposta que traen na actualidade hoxe entra dentro do límite da legalidade. Só faltaba presentar algo ilegal no primeiro pleno o primeiro día. O que estou a expoñer eu é que non por ser legal tamén é ético, porque legalidade e ética ás veces non van da man. E tamén estou a expoñer que o que fan vostedes é como vostedes entenden a política. É como lle gusta dicir ao noso rexidor, o que é medible non é opinable. E o certo é que o aumento de salarios en salarios e asesores supón unha cuantía estrepitosa e máis dun 40%. Hai numerosos exemplos de concellos da nosa categoría nos que non se fai o que vostedes están a facer aquí. Concellos con máis de 20.000 habitantes da nosa categoría, no que, por certo, case se duplica a renta media per cápita que temos aquí en Lalín, non están pola cola, como a nós, e que xestionan o doble de orzamento municipal que en Lalín, no que concelleiros, como vostede, que teñen media dedicación, cobran 20.000 euros, máis ou menos, e non os 32.000 euros que vai a cobrar vostede. Insisto, cobra máis do que vai a cobrar a alcaldesa de Redondela, por exemplo, foi ao máximo legal. E xa digo, non vayan de novo polo tema da xestión, que xestionan outros concellos bastante máis orzamento do que temos na nosa vila. E incluso lle collen o teléfono á xente, non sei como fan. Poden compararnos con concellos de cidades, pero o certo é que eu ainda me pasei bastante tempo buscando e rebuscando e non atopei ningún só concelleiro con media dedicación co seu salario. Se o encontra, pois dígame onde, porque me pasei bastante tempo buscando. Insisto, cada euro, cada un deses euros que vai a parar aos seus petos, aos petos de cada un dos seus, é un euro menos que vai a parar aos servizos dos nosos veciños e veciñas. Non nos enganemos. Seguen a compararse a estas alturas co cuatripartito, saconos aquí unha restra de comparacións e veremos como dentro de 4 anos, 8 despois, pois seguiremos a compararnos co cuatripartito, pero non se dixo nada desa restra de cousas que sacou aquí, por das pistas de atletismo, da gran plaza, do saneamento que iban levar a todas as aldeas, etcétera, etcétera, etcétera. En fin, eu estou convencida de que a política non hai que vir para forrarse, hai que vir para vivir dignamente, iso sí,
pero sobre todo para buscar mellorar e dignificarlle a vida aos nosos veciños e veciñas, porque se non teñen ese afán, ese convencemento e esa meta, o mellor que poden facer por nós e pola nosa veciñanza, é afastarse da política e encher os seus petos noutros lares. E remato. Moitas gracias, Alba. Ten a palabra Rafael Luís. Sí, primeiro decir, porque escoitelle 3 veces a Abelino decir que dito informe non é perceptivo, eu creo que dé un erro, será preceptivo, non, señor secretario? Non, pregunto se se refere a preceptivo ou perceptivo. Lingüe. Tu vestes un lapsus lingüe. É perceptivo. Non é perceptivo, pero el dixo mal, dixo perceptivo. Non, é que no informe do secretario pon perceptivo, por eso digo que... É preceptivo. No, claro, pero pon perceptivo. Por eso Abelino decía perceptivo, digo, perceptivo é o que estades percibindo vos, pero preceptivo é outra cousa diferente. Claro. Entenden o que quero decir. Bueno, despois de que... Iso é demagoxia, Paco. Despois de que... Sí. Bueno. Pero el libro está 24, sabéis? Eu creo que perdí uns 30 segundos. Non se preocupe, servindo. Digo, pero me para o tempo, como facemos? Si, os queres. Claro, que queres, un minuto máis ou... acabo antes. Veña, empezas con 5, veña, está. Que mardado, tal, verdad? Moi ben. Miren, bueno, despois deste momento barrio sésamo en que hubo que distinguir o que é perceptivo de preceptivo. Eso gustache moito a ti, parece que non se sabe aquí. Vale. Señor alcalde, eu digolle, vostede como é un demócrata recoñecido, que sabe que eu recoñezo, digolle, a vostede parecelle que é respetuoso cos representantes públicos da oposición entregar informes que están firmados ás 9:53 cando xa teñamos feito un pleno nas mesas, estábamos todos tomando café á espera de que veña a empezarse o seguinte pleno. Parecelle respetuoso coa oposición esta cuestión? Eu sei que non lle parece respetuoso, porque o coñezo. É un auténtico insulto democrático para a oposición. É o segundo e o terceiro informe. Non é o informe, é un segundo e un terceiro. Estános entregando, señor Crespo, estános entregando un informe que está adaptado do día de hoxe ás 9:53. Pero é complementario, Rafa, ben o ves? Veña, por favor. A ver, eu pido que non se me interrumpan as miñas intervencións como respeto aos dos demais. Ten razón. Ben, segundo, señor alcalde, eu quero saber, na súa intervención final, se vostede, en vista da situación económica do Concello, da débeda que ten, dos incrementos sustanciais, como dixemos no seu momento, da RPT, e dos incrementos sustanciais que van a ter nos salarios públicos e en asesores, se vostede se compromete a non subir os impostos municipais durante este mandato en circunstancias normais. Quero dicir, pode vir unha pandemia, pode vir calquera cousa outra vez. Hai moitos tipos de pandemia. A pandemia tamén pode ser o que están vostedes facendo coas contas públicas. De feito, así o penso. Quero saber se vostede se compromete como representante do Goberno, como máximo representante do Goberno, a non subir os impostos municipais, o ICIO, as tasas municipais, refiro ás tasas, lóxicamente, a de lixo, a de agua, o IBI. Se vostede é capaz de comprometerse en vista do que nos consta da situación económica do Concello. E eu quero decir que na señora interventora nos seus informes durante bastante tempo advirte que conseguir con este nivel de gasto desmedido habería que chegar incluso a ter que tomar medidas como pode ser un plan económico financiero. E nos pedimos un informe para que se nos sitúe sobre a situación económica do Concello, que se nos contestou de xeito, eu creo que insultante para a oposición. E tamén anunciei que se volvemos ao Goberno que queremos facer unha auditoría de situación de como estaba o Concello de Lalín. Vostede comprométese en unha comparecencia pública onde vostede considere a expoñer como están as contas do Concello, as débedas do Concello, decir se vai ser necesario ou non unha subida de impostos, canto vai ser o incremento da RPT e canto de todo isto vai afectar o nivel de investimento sobre as necesidades de veciños e veciñas nos próximos anos. Que isto é o máis importante, non? E despois, aos que nos están escoitando, unha parte deles, desfruten o votado. Este é o resultado. E, señor Souto, miren, eu que teño máis callo político que vostede, como vostede sabe, digo yo con todo o respeto, que sabe que nos levamos ben, se a táctica vai ser do Goberno durante os seguintes 4 anos seguir falando do Goberno do ano 2015-2019
endebedado hasta as trancas polas políticas do Partido Popular, xa sei que vostedes en Santiago fan o mesmo, siguen falando máis dunha década despois do bipartito. Pero eu creo que hai que respetar aos veciños e veciñas. E non vir aquí a falar de cuestións de xa hai unha década, porque os tempos son diferentes, as posibilidades son diferentes, a conxuntura é absolutamente diferente. E a vostedes escolléronnos, e ben escollidos, para gobernar. E a nós escolléronnos para fiscalizar, para non calar e non pasarlle nin media. E isto é extensivo tamén a quen lles fan o traballo sucio por detrás de algunhas cuestións que non lle imos pasar este mandato nin a mínima. E que documentación temos de sobra no noso despacho para tocar as narices bastante. Esa valoraremos, porque nós, evidentemente, con vostedes, os políticos, non queremos... Sabemos as liñas vermellas que hai, pero cando vemos que outras persoas esas liñas vermellas dan exactamente igual, o mellor hai que tomar medidas tamén. E eu creo que todos os que estamos aquí estánme entendendo. Eu non teño ganas de guerras persoais con vostedes e non as penso ter, pero non penso pasar nin media con quen xoga con dúas caras en esta casa. Moitas gracias. A ver, denos o último leñazo, veña. Disfrute, disfrute. Espera. O acordo, se me dá 15 segundos, dame igual. Sí, fale. Digo para que na súa intervención teña todo o dereito do mundo a replicarme. Anuncio que o BNG vai recurrir o conxunto do 100% do acordo deste pleno polas vías, obviamente, administrativa e pola que estimemos, pero para o seguinte pleno volverá este tema aquí vía recurso BNG. Está no seu dereito. Gracias. Ben, espero deixar claro o plantexamento meu como alcalde do que vai ser este mandato. A verdade é que se esa vai ser a súa liña de oposición, eu respeto-a, como non podía ser de outra maneira, pero creo que se equivocan vostedes. Pero sarna con gusto non pica. Iso vai ser un tema de ustedes, non nós. A oposición eu creo que se debe enfocar modestamente, e creo que estuve no goberno mas na oposición doutro xeito, se se lle quere quitar rentabilidade política, que é o que pretendemos calquera dos grupos que aquí estamos. Eu creo que este vai ser un mandato histórico para a LIN. O mellor equivócome, pero eu creo que vai ser un mandato histórico. Das unha coyuntura que non se dou, hai agora eleccións dentro dunhos días, vai haber eleccións dentro de, non se sabe canto, pero tamén as autonómicas, e pode dar unha coyuntura que la LIN pode salir ampliamente beneficiado. Ese é o que vou intentar eu. Por iso vou para o Senado. Porque as faragullas dos ministerios son máis importantes que o principal da Xunta de Galicia. E vostede sabe do que falo. Por lo tanto, con esa idea vou. Pódome equivocar, pero con esa idea vou. E miren, eu sei que vai ser un mandato histórico porque temos a Diputación, podemos ter a Xunta e podemos ter o Goberno Central do noso color político. E ainda que con outros colores me movo perfectamente, e a vostedes sábeno, non teño que demostralo, porque xa o demostrei, se son dos meus colores, pois eu creo que é máis fácil, máis doado, plantexar proxectos ambiciosos como a peaxe da autopista, como a circunvalación de la LIN, etcétera, que desde outro punto de vista non tería moitas posibilidades, e vostedes saben, e así saben que os teño porque saben da miña amistade con moitas persoas. Mire, as dedicacións dixo Abelino, poden ser caras ou baratas, a según, depende. Mire, aquí o que é certo é que vostedes fan uns datos, sobre todo o señor Vilariño, cando se desgañita aí para facer ver que cobramos demais. Mire, eu só lle digo unha cousa, depende do que se faga. O goberno gratuito pode ser nefasto para un concello, e o goberno que cobre moito pode ser moi positivo para un concello. E nós optamos por unha opción que
que non queremos cobrar moito, pero tamén queremos cobrar o que entendemos que merecemos. Entendemos que merecemos. Mire, é certo que hai dedicacións parciais. Sabe por que hai que dedicacións parciais? Porque Pepe Primo, porque Avelino, porque pola súa coyuntura persoal teñen que ter dedicacións parciales, que eu que non quero é que unha persoa, cando está en política, que estáse sempre dunha maneira efímera, hai algúns privilexiados como a min que están moitos anos, pero en política estáse dunha maneira efímera. Cando acaben aquí, non quero que non teñan as súas empresas funcionando. Quero que Pepe Primo siga vendendo ladrillos e material de construción, quero que Begoña siga facendo as cousas que ten que facer, e quero que Avelino siga sendo un magnífico gandeiro. Entón, o que non lle vou a cercenar esa posibilidade, porque eu non quero ter ningún cargo de conciencia para cando acabe a etapa que acabará tarde ou cedo, pero acabará e que teñan donde traballar. Non quero que acaben, marchen de aquí e estén no paro. Por lo tanto, iso é o que non quero, e por iso facemos eso. Mire, é certo que Avelino poño o exemplo de Avelino, que pon dedicación parcial. Sí, dedicación parcial, pero dedicación parcial que vostedes saben que, na realidade, por necesidades técnicas da súa explotación, necesita ter dedicación parcial. Pero, na realidade, vai ser unha dedicación máis que exclusiva. Por que? Porque Avelino vai a votar aquí non 40 horas semanales que marca a lei, sino que vai dedicarlle ao Concello o doble ou mellor das 40 horas semanales que exixe unha dedicación exclusiva. Por lo tanto, a realidade é que Avelino, tendo dedicación parcial, vai ter dedicación super exclusiva, Pepe Primo vai ter dedicación super exclusiva, e Begoña vai ter dedicación super exclusiva, e Maripaz... A ver, déixeme parar. Como se para isto? Pero digo, ten Begoña tamén outra actividade agora? Porque se subiu o salario un montón, pregunto, Eu quería que me deixara desintervir. Parei o tempo, Sí, por eso, pero non é certo que está dicindo. Vale, moi ben. E Avelino supón o máximo. A 20 horas A ver. a semana. Pero que 20 horas a semana nin que niño muerto, home. Igual non sei ler, A ver, pero 20 horas a semana pon, vamos. é que vostedes que non queren entender o que eu estou explicando. A ver, eu que lle digo é que me deixe falar, porque senón non vai ter. Mire, Avelino non vai ter 20 euros a hora, nem moito menos. Avelino non vai traballar 20 horas semanales, como é que se diga unha dedicación parcial. Avelino vai traballar 60 ou 70 horas semanales. Por tanto, é mentira o que vostede afirma, pero quere facer do torto e dereito. Mire, o torto é dereito. As dedicacións parciales, cada un que ten... A ver, eu se non me deixa intervir, paso de explicalo, Porque eu teño dereito, como a vostedes, a escoitar o que lles digo. Lles gusta ou non lles gusta. As dedicacións parciales son na forma, no fondo para nada. Porque Avelino vai facer o que estaba facendo. Por lo tanto, vai ter unha dedicación máis que exclusiva. Pero na realidade figura parcial. A ver, claro que... A ver, logo que me quere decir que aquí, como ti tes dedicación exclusiva, eu só podo traballar 37 horas e media semanales. Eu, ao mellor, traballo 80 horas semanales. E Maripaz igual. Pois entón, o que pasa é que non se poden cobrar. Non as cobras, pero trabállalas. Hombre, sí. Bueno, a ver, vale. Nós aquí somos obreros, non? Nós somos obreros, e entón, como somos obreros da política, resulta que non podemos. A ver, vamos a ver. Si usted ten na súa empresa un obrero que lle paga por 37 horas e media semanales e quere el, de motu propio, traballar 50, non pode. O sea que nós, cando cumplamos as 37 horas e media, temos que nos ir para casa. Non me fagan rir. Pero, a ver, mire, voulle explicar unha cousa. Eu teño dedicación exclusiva no Concello e nunca fixen 37 horas e media semanales. Fixen o doble e ás veces o triple, vale? Pero non é dicir, pero a realidade é que é. A realidade é que é. Se ustedes o queren ver, queren o ver. E se non fagan demagoxia dicindo que vamos cobrar ahora tanto, vale, moi ben, perfecto. Ben, eu que lle digo é que as dedicacións parciales son realmente insuficientes e, polo tanto, hai que traballar máis horas das que procede. Non figurarán, pero hai que traballalas. E mire, os salarios que teñen os concelleiros é culpa miña. Ningún deles me pideu o salario.
Pero eu sei que vai ser un mandato histórico e hai que elaborar moito para poder sacar para diante o grau que veña para moer neste muiño, porque senón non haberá forma. Por lo tanto, van traballar e van merecer ese sueldo e moito máis. E ao final dos ovos xa se verán as cascas. Eu dígolles que eu teño por diante un mandato ilusionante. A min gustaríame, se é posible, que dentro de 4 anos o Partido Popular dera conta do recado e teña un magnífico resultado de xestión. E gustaríame, hasta se é posible, aumentar concelleiros dentro de 4 anos. Gustaríame. E vou non intentar desde hoxe que é o primeiro pleno. E vostedes saben que eu son tozudo. Vou non intentar desde hoxe. A ver se, señor Beleña, a ver se podemos ter 14 concelleiros dentro de 4 anos. Que eu vou non intentar, ao mellor non consigo. No ano 15 contaba gobernar e non gobernei. Bueno, pois, pero eu vou non intentar, Eu vou non intentar. Eu vou non intentar. Mire, o mandato vai ser duro polo que vexo, pero vai ser bonito, O mandato vai ser duro, pero vai ser bonito. Pero hoxe... Non. Para nada. Pero eu non lle quero roubar o sudor a ninguén. Eu non lle quero roubar o sudor a ninguén. Porque, mire, Maripaz traballou, se botamos conta desta semana, eu estuve uns días en Francia, só se botamos conta eso, o horario que fixo Maripaz, estuvenlle facendo unha conta, salíalle que estuvo aquí no Concello máis de 70 horas. Que ocorre? Non se pode, pero... Bueno, moi ben. Eu que lle aseguro é que todo e cada un do que cobran os distintos concelleiros con dedicación parcial ou exclusiva, todo o que cobran os distintos concelleiros van a merecer, e os asesores exactamente igual. Porque sabe unha cousa, porque senón eu serei o primeiro o que me encargue de facer cambios no goberno. Por tanto, arrancamos un mandato, eu creo que ilusionante, creo que se dá unha converxencia que nunca antes se dou, e creo que se aproveitamos ben a coyuntura da Deputación, da Xunta e do Estado, e as cousas salen ben, como mellor non salen ben, o mellor non, xa resulta que me gozo nun pozo, o mellor. Pero eu podo asegurar que se salen ben, os veciños de Lalín van ver que este goberno do Partido Popular 23-27 vai ser un goberno o máis rentable da historia para Lalín, porque vaise ver o que vai vir para aquí, vaise ver. E eu síntome capaz, porque estou ilusionado como un neno con zapatos novos. Sabes por qué? Porque eu contaba sacar un bo resultado, pero a verdade é que sorprendeu-me quitar o resultado que quitei. Teño que recoñecelo. Porque hai que darse conta que a coyuntura de Lalín é que é. Aquí non está só o Partido Popular, o PSOE e o Bloque, non. Aquí hai unha formación a maiores que pesca, ti ben o sabe, Rafa, no mismo caladeiro que a nós. O pescamos. Entón, aquí é máis difícil. Aquí é máis difícil que en outros sitios onde só hai PSOE, PP e Bloque. Aquí é máis difícil. E ainda así, pois, tivemos sorte, eu tamén teño que recoñecer que tivemos sorte e quitamos un magnífico resultado. E agora vamos dar conta do recado e vamos demostrar aos veciños que somos capaces. E o resto, bueno, eu non sei, xa sei que non me van dar a razón no tema dos sueldos. Non me poden dar. Non me poden dar. Moi ben. Ben. Vostede sabe como se cobran nas cidades, vale? E se non se quere explico eu, vale? Sí, o sei. Vale. Pero logo podía cobrar moito máis de 47. Sí, por suposto. Bueno, pero cada un é dono do seu. Cada un é dono do seu. Eu só lle digo unha cousa, que a xente, o pueblo, eu creo que se ti das o mellor de ti mesmo e cobras algo que sexa razonable, porque eu non teño inconveniente de enseñar. Cando salgan as primeiras nóminas, vamos a enseñar para que vexan o que levamos líquido para a casa. Porque ao mellor sorpréndense. Porque ao mellor sorprendes. Non, claro. Se Cabelino vai ao máximo que lle permite o tema da súa incorporación á explotación, ainda vamos. Pero eu creo que yo expliquei. É que, pero vamos a ver, Avelino, que está facendo mal? Que suxire vostede? Que deixa a súa explotación para poder estar en política? É o que suxire. O mal é que con 20 horas mensuais cobre 30 animais. Pero non estou dicindo que as 20 horas gastámolas no fin de semana.
As 20 horas gastámolas no fin de semana. Eu algún fin de semana traballo máis de 20 horas. Eu sí. Eu claro que sei que estuveron vostedes no goberno. Eu non teño ninguna dúda, pero entón non diga que ten 20 horas. Mire, pero entón non faga demagoxia. No, perdóneme. Abelino, eu garantízolle que 20 horas á semana, que moitos días, moitos fins de semana, pasará eso e máis no campo de fútbol e no Lalín Arena. Iso aseguro-llo. Por lo tanto, fagan a demagoxia que queiran, que é mentira, e vostedes sábeno, porque é certo que figuran 20 horas, pero a realidade é que para traballar en política un horario dese tipo non chega a nada. A min extrañame que veñades aquí perder cartos. Non vimos perder cartos, pero tampouco vimos a poñernos ricos, vale? Sí, e Pepe non. E Pepe vai de jeiteiro. E ti se che parece... Oiches, Ariana, non... A ver, Pepe, deixe palabra. Eu creo que iso debeu quedar claro, non? Gañará pola voz profesional. Moi ben. E tiene a túa empresa como os gañas. Señor Vilariño, nós non recibimos... A ver. O que gañe na súa empresa é o problema dela, porque é unha gran profesional. E tiene a túa empresa, creo que ninguén aquí se pediu os números. Ben, señor Vilariño, non se desgañite. Non se desgañite que non lle vale a pena. Non se desgañite. A señora Ariana falou sin ter voz e Pepe igual. Entón, claro, pidan falar que eu doulles. Mire, Ariana, vostede é novata nesto, e hoxe empeza. Mire, eu cando unha persoa me pide a palabra, normalmente, salvo que sea unha cousa rara, normalmente concedoa. Eu doulla. Quer dicir que eu doulle a palabra sin problema ningún. Sí. Non. Pero é o que tiña que facer que rectificar Bueno, as palabras. resumindo, Diga vostede aquí, que, entendo que cobra. mire, resumindo, que creen, a ver, eu pídolles aos concelleiros, estamos no primeiro pleno do mandato, eu pídolle aos concelleiros que falen cando teñan o turno de palabra, para ter unha boa convivencia. A ver, Pepe, eu non sei que parte non entendemos. É que eu, para poñerme duro coa oposición, teño que poñerme duro co goberno. É que non ven ao caso que lle dixeches. Nin o ven a caso de Ariana, nin o teu. Ningún dos dous. Estuverades caladiños, estabades mal guapos os dous. Non ten comparación. Vale? Ben, teñamos a festa en paz. Non vos preocupedes que queda boi bravo, rejo largo. Non vos preocupedes. Queda moito carar. Moito carar. Bueno, vamos a votar. Votamos o... Venga, ei. A ver, Abelino. Votamos o punto 3. Votamos o punto 3. Estamos votando o punto 3, por favor. Ben, xa votamos todos. Votos emitidos 21, a favor 12, non 2, abstencións 7, queda aprobado por maioría. Abstencións 7. Dicías, Alba, son 7 abstencións, non 8. Imos co punto 4. Delegación de competencias do Pleno na Xunta de Goberno Local. Votamos. Espere. Ahora. Votos emitidos 21,
votos a favor 12, en contra 9, abstencións 0, queda aprobado por maioría. Imos co punto 5, establecemento do réxime de dedicacións dos concelleiros e de indemnizacións por asistencia a sesións dos órganos colexiados. Votamos. Votos emitidos 21, a favor 12, en contra 9, abstencións 0, queda aprobado por maioría. Imos co punto 6, modificación do número de réximes retributivo do persoal eventual do Concello de Lalín. Votamos. Votos emitidos 21, votos a favor 12, en contra 9, abstencións 0, queda aprobado por maioría. Bueno, señores, pois antes de levantar o pleno, dicirlles que o mes de agosto ás veces cambiámanse os plenos para o mes de setembro. Entón, preparade, ou sea, comentario, ou sea, vede vos esa posibilidade, porque de quereros cambiar, habría que cambiálo. Eu non son partidario de cambiálo, xa vos lo digo. Entón, aquí, se hai unanimidade dos portavoces, cambiámoslo. Se non hai unanimidade, como sempre, non cambiamos. Pero ten que haber unanimidade de todos os portavoces. Entón, se queres cambiar o pleno de agosto ou calquer outro pleno, temos que ter unanimidade nos portavoces. Pois, se hai o bloque que di que non, xa non perdemos un minuto. Entón, xa non perdemos un minuto. Verémonos aquí o 25 de agosto, que eu estou por aquí, non teño problema ningún. E se non, farei por estar. Vale. Dicirlles, por último, que como 23... o 25 de agosto é cando toca o pleno ordinario. Vos o que queredes é verme fora de aquí. O de xunio sí, pero o de agosto, pero hai que prepararse, cambiámoslo de agosto, hai que prepararlo, sempre nos pillo a tren. Entón, se queremos cambiarlo de agosto, hai que sabelo. E se non, non cambiamos, pero para cambiar o pleno ordinario temos que estar de acordo os 4 grupos. Se non estamos de acordo un dos grupos, xa non se pode cambiar. Entón, así xa, desa maneira, pois non o cambiamos. E logo, pois, dependendo de como vayan as eleccións, que ao mellor podo salir senador ou non, hai posibilidade de que salga, pero tamén hai posibilidade de que non. Sí, hai posibilidade de que non. Gracias. Pois agradezcocho. Digo que, se iso ocurrira, eu terei unha reunión cos portavoces para dicirvos un pouquiño como vamos a traballar. E tamén para dicirvos algunhas cousas con respecto a Madrid, que quero que seipades no tema de portavoces. A reunión de portavoces imos facer as que queirades. Cando queirades unha reunión de portavoces, chamadreme, convocámosla sin problema ningún. Totalmente de acordo. Totalmente de acordo. Abelino. Inda ao mellor me votades algún máis. Bueno, os do PSOE non me votan, eses non, pero o PSOE teñe que votar a Carmela. Bueno, ao mellor poder votar a Carmela e a min. Eu non é a primeira vez que o fago, de votar o meu partido e un poñerllo a outro por calquer tema. Non alío, eu non alío. Ben, moitas gracias, levantamos a sesión. Pero oiche, Rafa,